Comezamos esta mesa. Vou presentar moi brevemente, con un poquinho máis de detalle, os tres relatores. A miña esquerda está Xurxo Mariño, que foi efectivamente membro da Comisión de Ciencia, Tecnoloxía, Natureza e Sociedade do Consello da Cultura Galega. Coido que é un dos divulgadores científicos de referencia das últimas décadas en Galicia. El contribuiu, foi un dos promotores de formatos bastante pioneiros no seu momento, a nivel estatal, como os cafés científicos, e tamén ten un bo número xa de publicacións de libros de divulgación científica, como Neurociencia para Xulia, algunhas publicacións que se editaron aquí no Consello da Cultura Galega, como Os dados do reloxeiro, Terra, que é a súa crónica da volta ao mundo. Ten tamén unha mora de premios que non vou a entrar no detalle. Do que nos vai vir a falar hoxe, pois é un pouco do tema desta mesa, é a súa perspectiva sobre eses novos formatos, a importancia, a relevancia que considera que están adquirindo ou non. Supoño que unha reflexión un pouco comparativa tamén cos formatos clásicos e que poden dar de sí. E cando queira, Xurxo, comezar. Non sei por que me deu por toser ahora. Os premios, Premio Nobel da Paz ten género físico, así que imagina a importancia que teñen os premios. Verdad? Este é o informe, gústame telo, só hai un exemplar físico ou dous, porque se fixo para o día da presentación, para que, non sei, porque cando está en formato físico, porque agora este informe está na rede, pois parece que é como máis tangible, non? E tamén pode verse así que é un traballo no que participou un montón de xente e bastante extenso e detallado. E realmente, cando me pediron, pois, Manuel Vicente e Yolanda que viñera para aquí, eu non sou, así, para este tema, nin estou moi activo nas redes, nin me considero realmente capaz de facer unha reflexión profunda, non? Está moito máis activa Tamara, que agora nos contará, ou Huicho, que é unha referencia no Estado. Pero bueno, o que sí que podo facer é algún comentario respecto a este informe, dúas ou tres cousas máis. Mirade, neste informe que tratábamos de abarcar absolutamente todo o tipo de comunicación da ciencia que se fai en Galicia, pois se tratan todo tipo de formatos, non? Eu fun dándolle un repaso e apuntei os formatos que foron aparecendo en Galicia ao longo da historia e que, curiosamente, prácticamente todos siguen vixentes, non? En que formatos? Que son, pois, as exposicións, revistas, libros, excursionismo, a extensión profesional, por exemplo, a divulgación que se facía no Servicio de Extensión Agraria, charlas, teatro, cinema, museos e gabinetes, feiras, centros interactivos, prensa diaria, radio, televisión, portais web, blog. Isto é todo o que se trata aquí. Pois, como está en formato digital, pode facerse unha búsqueda rápida, non aparecen as palabras podcast, non aparece a palabra Twitch, non aparece a palabra Instagram, nin TikTok, nin Mastodon, si que aparece Twitter e YouTube. Hoxe en día, se se fai unha adenda deste informe, son formatos que teñen que estar aí e é precisamente do que se supón que temos que falar. Entonces, cando vin que é bastante rechamante que en 9 anos existan tantos formatos tan novidosos, tan importantes, temos aquí de novo, miro para Tamara, tan importantes que nin siquiera pensábamos neles hai 9 anos. Ni siquiera se comenta a YouTube, non? E entonces, facendo un pequeno comentario sobre isto. Hai, por exemplo, dúas cousas. Os podcasts e YouTube non son para nada novidosos, non? Porque é como a traslación do que é a radio e a televisión ao mundo no que vivimos, así, e ao mundo de Internet. A diferencia é que é radio e televisión á carta e, ademais, feita de maneira independente, si queres, non? Cada persoa pode facer o seu canal de YouTube. É un cambio importante, pero desde o punto de vista do espectador, o acceso e a maneira de gozalo é casi igual que a radio e a televisión. Entón, os outros sí que son novedosos. Os que comentaba, Instagram, TikTok, Twitter, Mastodon, que é como Twitter e Twitch, que é unha cousa tamén particular. E eu
trataba de pensar que cousas son realmente distintas, non? De todos estes métodos tradicionais a estes actuais. Entón, comentarios así iniciais, que despois poden formar parte da discusión. Todos os medios tradicionais siguen totalmente vixentes, todos, os museos, os libros de feito, é a maneira que hai de que, por moi tiktoker ou youtuber que sexas, o que probablemente se poida seguir mirando dentro de 15, 20, 30 anos, serán os libros. O que dai, non creo que moita xente siga accedendo aos vídeos. Entonces, que o único comentario así original ou xeral que se me ocurriu é que hai realmente, e por iso teño aquí unhas imaxes, eu lle pedín a Huicho do portal de Microsiervos e aos responsables de Naucas, do portal de Naucas, que ningún dos dous está en galego, pero pedínllos porque son portais que teñen unha importancia moi grande na historia de Internet no Estado español. Nos anos 2010 vos tiñades 5 millóns de visitas ao mes. É unha barbaridade, non? 5 millóns de visitas, por aí, non? Bueno, non sei. E entonces, unha tendencia xeral que hai, meténdonos xa cos novos medios, é que hai, desde que se fixo este informe a hoxe en día, respecto a estes novos medios, hai un destes novos medios que son os blogs, que se utilizaron moitísimo e que foron moi importantes na historia de Internet e da comunicación da ciencia, que van perdendo peso clarísimamente, non? Está tomando, e esa importancia van tomando os outros medios. Por iso, isto é o único comentario, son varias imaxes do mismo. Este é o número de visitas, este é o portal Naucas, que ten mogollón de visitas, non? Nos últimos, non sei que ano aparece aí, de 2016, por aí, non? Sí. Pois isto é algo que se ve en todos os análisis que fixen. Perden peso clarísimamente os blogs, non? Eso xa non se utiliza ese formato tanto de acceso á comunicación da ciencia. Ler con calma un texto escrito con moito cuidado e con calma normalmente por unha persoa. Estas son páxinas vistas. Isto é o portal de Naucas en xeral, e ahora Naucas aglutina varios blogs, bastantes, blogs de xente da comunicación importante, e hai esta mesma tendencia. É curioso tamén, hai aquí dous Picachos no medio da pandemia que aparecen en todas partes. Estes dous Picachos. Aquí tamén, pero hai esta pérdida de peso, clarísimo, os dous Picachos da pandemia e a pérdida clarísima de peso, estes son usuarios únicos. E esta é o blog Microsiervos, que tamén ten os dous Picachos estos, e esa disminución. Bueno, sigue sendo unha cantidad enorme de visitas, non? As que teñen, pero clarísimamente, cando comparamos con as persoas que son moi populares en YouTube ou en TikTok, pois xa andan, xa casi é o contrario. Bueno, entonces, reflexionando sobre isto, eu volvín a un libro, eu teño un libro de referencia dos distintos libros que hai así de reflexión sobre o papel da comunicación da ciencia, o traballo da xente que se dedica á comunicación da ciencia, o papel da comunicación da ciencia na sociedade e o tipo de información que transmite a comunicación da ciencia á sociedade, escrito por un francés que se chama Philippe Roqueplo, que se titula o libro... Arre Dios... Titúlase o libro... Como se titula o libro? Creo que non, O libro titúlase... Non é a transferencia do saber, pero algo parecido. Está Huicho mirando xa na rede. A transferencia... Pero, e ademais estiven consultando este libro. E el comenta que realmente, de moitos, independentemente do formato e do que se comunique, e deso hai como dous papéis básicos da comunicación da ciencia. Un é o papel de difusión... El reparto del saber. El reparto del saber. É un libro moi coñecido, exacto, gracias. Está en francés e traducido ao español, El reparto del saber. El di que a comunicación da ciencia o que fai esencialmente son dúas cousas: difusión ou propaganda. A difusión sería a transmisión de algún tipo de coñecemento relacionado coa ciencia, e a propaganda é xerar algún tipo de contido que incite a acción.
pensando un pouco sobre todo isto que acabo de dicir antes, realmente o que hai é unha traslación, pensando en todos os medios tradicionais que siguen vixentes, e en todos estes medios, novos medios, o que eu vexo, ou algo que se me ocurre, é que hai como unha especie de traslación no tipo de cousa que se comunica da difusión á propaganda. Non? Propaganda, que quere dicir propaganda en estes novos medios como YouTube ou Twitter? Pois que ti realmente non produces unha peza de coñecemento para que a persoa aumenta a súa formación, sino que incitas a que vaya a un museo, a que merque un libro ou a que lle entre na cabeza o feito de que as matemáticas poden ser fascinantes. Non? Incitas e pensando no meu caso concreto, porque eu non uso moitos medios porque me gusta moito a tecnoloxía, non teño o nivel de friquismo nin de geek que ten Guicho, pero son bastante friki desde sempre. Pero nunca fixen un uso moi intensivo, pero sí continuado, non? Un uso continuado no tempo dos medios. E eu teño moi claro que o que eu fago é propaganda. Non, sí que escribín algo nos blogs de Naucas ou teño algún fío en Twitter, pero é propaganda, é anunciar cousas, anunciar charlas ou dices eso. E en xeral, entonces, xa tampouco teño aquí máis cousas, pero si tal, comento despois. Esa sería a miña visión xeral, que hai unha interesantísima traslación a través dos novos medios de producir unha difusión, é dicir, de tratar de trasladar coñecemento a incitar, non? A que sexan medios que producen propaganda. É simplemente, sí, un comentario máis que se me acaba de ocurrir, que ao mellor o deixo. Bueno, deixar así. Nada, que este sería o meu primeiro análisis sobre estes novos medios, que, como dicía ao principio, tampouco son un super creador de contidos neso, non? Pero bueno. Pero é unha idea ben interesante, non? Ese traslado dos blogs a redes sociais, efectivamente, non? Creo que todos somos conscientes de ese debalo e de ese auxe, ese traslado, non? Da divulgación a plataformas como Instagram e tamén a plataformas de podcast, non? Como Spotify ou iVoox, que curiosamente producen como dous efectos contrarios, non? Por un lado, a brevidade, a simplicidade total, pero ao mesmo tempo o podcasting está permitindo, non? Entrevistas que eu nunca puidera escoitar na radio convencional, non? Entrevistas con moito vagar, de máis dunha hora e media, e que, para a nosa sorpresa inicial, quizáis, están tendo moitas escoitas. Ben, pódenos falar de todo isto Tamara, dentro da súa experiencia. Tamara está aquí como divulgadora científica, que ela é a súa mesma marca, non? Que é algo tamén moi característico destes novos tempos, da divulgación científica, da divulgación de todo tipo, ou de creación de contido, non? Como se adoita dicir nas redes sociais para calquera tema. Ela é máster en neurociencia pola Universidade da Coruña, é a creadora, a produtora, a realizadora, a todo, do podcast Un humano por persona, que fai divulgación sobre neurociencia, bioloxía, tamén algo de psicoloxía, bueno, cuestións que creo que teñen como nexo en común, pois esa relevancia social que todos podemos ver, non? Cuestións que nos poden preocupar a todas e a todos, e cunha cuestión, cun punto moi interesante que é, pois, a ética, non? Creo que en todos os episodios hai unha perspectiva, non? Dende a ética, bueno, é ben interesante. Ela tamén mantén divulgación en Instagram, supoño que en TikTok, non teño TikTok, pero algo cae, non? Pero fundamentalmente Instagram, o podcasting, e ademais profesionalmente tamén se dedica a ser a responsable de comunicación e divulgación científica do CICA, que é o Centro Interdisciplinar de Química e Bioloxía da Universidade da Coruña, de tal maneira que poden ofrecernos tamén esa outra perspectiva tamén moi interesante de ver como se fai a divulgación científica nestes novos espazos dende unha institución
e que diferenzas hai, que funciona mellor, se observas diferenzas na recepción das audiencias ante un produto que pode ter no fondo o mesmo contido. Ben, todas estas cuestións, e o que ti queiras, vas non las contar a partir de agora, cando queiras. Sí, de feito, podo profundizar máis niso porque coincido prácticamente ao 100% con todo o que dixo Xurxo. Unha finalidade da miña intervención era precisamente expresar que a miña visión das redes sociales non é un fin, sino un escaparate como que pode haber na Coruña cando entras pola carretera, unha lona que pon unha marca, é dicir, non a marca, pero sí a lona, sí o espacio onde anuncias algo. O sea, as redes sociales son realmente eso, son espazos que están pensados na súa estructura, deseño e todo eso para o marketing. O sea, se nos fijamos, o que están facendo é capitalizarse dese xeito, con publicidade. É o que move tanta masa de xente e de marcas e de medios meténdose aí nas redes sociales. É dicir, son unha plataforma na que anuncias algo. Efectivamente, son plataformas de propaganda, pero non son plataformas de contido, aínda que pareza que sí. Iso era un pouco que quero desmigar na miña intervención. Ademais de ter esa visión de que non só son un medio de propaganda, sino que efectivamente, se son propaganda, non serven para a transmisión útil e pragmática de un coñecemento ou de trasladar un coñecemento de calidade. Pero interesante da miña intervención tamén será porque as utilizo se penso isto das redes sociales, que iso tamén é clave. Entón, eu nas redes sociales non empecé o camiño da divulgación, empecé en físico, como se di, no camiño tradicional, e sí que penso que a orde debería ser un pouco esa, igual é porque foi a miña experiencia. Eu empecé na carreira gracias a Ana Tizón, que nos convocou a algunhas alumnas e alumnos para facer unha asociación de divulgación científica, e tiven a sorte de aprender a divulgar asesorada por profesores da universidade, é dicir, profesores e profesoras que xa sabían coller a evidencia científica e masticala para que xente cunha bagaxe moi distinta poidera entendela. Entón, empezamos a facer divulgación con obradoiros e charlas, moi sinxelo para os profesores, moi difícil para nós, pero aprendimos en base a iso. Continuei na divulgación moitos anos ata que, nun parón laboral na pandemia, non podíamos facer charlas, non podíamos facer moitas cousas que facíamos en presencial e que a min me gustaban moito. Eu coñecía que estaban as redes sociales, utilizaba sobre todo YouTube para consumir contenido de divulgación científica, pero non Instagram. Eu non consumía ciencia en Instagram. Tiña rede para cousas de amigas e pouco máis. Na pandemia, sí que decidín emprender o meu proxecto de divulgación e utilizar as redes sociales. Por que non escollín YouTube, que era que eu consumía? Porque non era tan accesible en canto a material. O sea, sí que é certo que YouTube é unha plataforma que recompensa moito que o contido seña de moita calidade, que este moi ben grabado, moi ben iluminado, moi bo sonido. En xeral, os vídeos que teñen máis éxito requiren dunha inversión de diñeiro. Sin embargo, seguimos as redes como TikTok ou Instagram, vídeos grabados cun teléfono móvil e editados no propio teléfono móvil, teñen moitísimo recorrido, polo tanto non precisas moitos cartos. Isto é un aspecto que sí que vexo positivo das redes sociales, que é a capacidade de emprendemento que ten unha persoa sola cun proxecto que pode lanzar cun teléfono que é máis ou menos accesible, unha ferramenta que temos moitas persoas, e botar o contido aí e mostrar o que sabe facer. Eso sería unha das cualidades positivas que ten de cara a empregabilidade ou emprendemento no mundo da divulgación científica. Que pasa? Que hai unha parte que se empezas directamente nas redes sociales a divulgar, te perdes, que é as caras da xente. É dicir, o que aprendíamos nós dando charlas, vendo o que funciona, o que non funciona, as preguntas que che fan en directo, eso non o tes se empezas directamente nas redes sociales facendo vídeos. Non tes esa interacción ca xente ou nun obradoiro que estás facendo a mesma explicación moitas veces e tes a capacidade de dicir, vale, este cativo non me entendeu, pero vou non explicar deste outro xeito. Este seguinte xa entendeu mellor, e repito, e entenden moitos con esta mesma explicación. Entón, ese entrenamento non o hai nas redes sociales, ou non é tan inmediato ou tan humano. Por lo tanto, eu sí que penso que antes das redes sociales sí que ven todo o que xa estaba de antes. Que pasa tamén cas redes sociales? Pois que aprendes de forma autodidacta, sobre todo se empezas agora que non hai ningún tipo de formación ou moi reglado con moito recorrido de como usar as redes sociales. Aparece cursos que dá xente como a min teñenme invitado, pero non considero tampouco que seña moi profesional como para
dar un curso a outros de como se fan as cousas ali. Pero empeza a surxir un pouco así, de que che invitan a explicar a outros como fixeches ti, e imos facendo así algo de formación académica sobre como facer este tipo de contido nas redes sociales. O ser autodidacta implica que pasei de non consumir prácticamente Instagram a botar moitísimas horas na plataforma. Horas, pero moitas horas, de consumir contido de xente que estaba facendo divulgación e vendo que fan, que é o que funciona, cal é a estrategia, como son o tipo de vídeos, como están editados. Pasas a adquirir moita formación nun ámbito novo a base de intuición tamén. De dicir, vale, a min gustoume isto porque cortaron xusto nesta frase, pasaron a seguinte. De dicir, empezaste a fijar en cousas que non teñen que ver coa formación científica, sino ca formación audiovisual, que non tes adquirida previamente. Aquí tamén quero meter unha cousa moi importante, e é que cando empezas a consumir tantas horas, pero mantés a curiosidade de seguir estudiando cuestións de neurociencia, de atención e demais, reparas en que é unha actividade de risco. É dicir, divulgar nas redes sociales implica pasar moitas horas nas redes sociales e que son un instrumento que xera adicción, que distorsiona os nosos procesos atencionais, además de que está asociado a algúns persuizos para a saúde, sobre todo en persoas xoves que poden ter distorsión de imaxe corporal, bullying ou outras cuestións. Polo tanto, cando falamos de usar estes novos espazos para divulgación, eu non o abordaría con moitísima ilusión, sino con moita cautela, porque cando diseñamos equipos de comunicación e lles mandamos ter redes sociales para traballar cas redes sociales e facer diseminación de contidos en redes sociales, estamos obrigando a usar unha ferramenta que é adictiva. E non pouco adictiva, moi adictiva. Por qué? Porque están diseñadas así. Estas aplicacións que usamos agora para divulgar están diseñadas por neurocientíficas, por psiquiatras, por persoas que teñen formación sobre como facer ese algoritmo máis adictivo. Os vídeos cada vez máis cortos, que pases ao seguinte vídeo e detecten cales che gustan máis e darche contido similar para que sempre te quedes aí. Están pensados para atraparte aí dentro e por iso teñen tanto valor, porque se anuncio algún produto aí dentro e está a xente tanto tempo nas plataformas en vez de na televisión, pois vou meter máis cartos de publicidade nas redes sociales que é onde está a xente porque está aí atrapada. Entón, isto sí que é unha cuestión a ter en conta a hora de meterse no mundo da divulgación en redes sociais como un risco para unha persona e tamén cando facemos un equipo de comunicación, por exemplo, a miña compañeira Nocica non tiña Instagram e a raíz de vir ali, pois descargou, eu dixenlle que non tiña por que facelo, que se non quería ter a plataforma que era mellor que non a tivese, pero sí que a nivel profesional sí que a quería aprender a usar e demais, e falamos un pouco e dixo que sí que a quería aprender a usar e tal, pero de entrada sí que lle dixen, se non a queres ter, ollo, porque é un perigo. É dicir, esa aplicación, empezas a usala polo traballo, podes acabar usándola no teu tempo persoal. Entón, aínda así, decidín divulgar nas redes sociales, a pesar de entender todos estos inconvintes, incluso para a saúde, precisamente porque, sendo coherentes, temos que ir a donde está a xente, non a donde nos gustaría que estivera. Entón, se a xente está consumindo as redes sociales, hai que intentar levarlle o contido ali. A estrategia que eu sigo para levar a información aos espazos onde considero que sí que se pode dar información é facer a propaganda. É dicir, eu non considero que estou divulgando en Instagram, sino que en Instagram boto pequeñas perlitas de contido que se pode trasladar despois a outros formatos que fago. Por exemplo, pódense diseñar campañas de contido bastante completas. Cando lancei un ensaio sobre hábitos saludables e contexto social que afecta aos hábitos da saúde, estuve moito tempo facendo pequenos vídeos de 60 segundos, de 15 segundos, vídeos moi curtos sobre pequenas cousas de hábitos, pequenas cousas da saúde. E todo eso estaba rodeado de algúns episodios no meu podcast de 20 minutos, 15 minutos de pequeñas cápsulas de coñecemento. Dese xeito, podes coller a xente que nunca estaría interesada no que estás contando, simplemente porque foi un vídeo moi accesible, con algo de humor incluso, algunha cousa que lles chama a atención, viron o vídeo, viron o seguinte e dixeron, pois mira, ela di que ten un podcast e os seus vídeos fanme gracia, vou ver o podcast. E de repente xa tes unha persona que non houvese escoitado nada de ciencia escoitando un podcast de 20 minutos, porque fixen unha temporada de cápsulas máis breves. E de repente, despois de escoitar as cápsulas breves, ven que teño episodios de 1 hora 20, 40 minutos, e acaban escoitando esos episodios tan largos. E despois anuncias un libro, acaban collendo
recoñendo un libro que nunca houvese en mercado, por exemplo, porque non estaban interesadas de base nesa divulgación científica. Do mesmo xeito que recomendas o propio libro, o que se dá moitísimo, que é unha maravilla, é interacción con outras e outros divulgadores, que poden vir ao podcast, que podes ir tío deles, que podes recomendar un montón de libros. Entón, o que pasa é que a xente logra facer, e isto non teño estudo diso, pero sí que teño experiencia de que me contan moito, esa mesma historia de eu nunca había escoitado nada de divulgación científica e, gracias a chegar así, a través do humor e de vídeos moi breves e moi sinxelos que me fixeron ver que era algo accesible, pois acabei escoitando o teu podcast, o de fulanito, menganita, de moita máis xente, e incluso comprando libros que nunca tivera lido, e libros de máis nivel do que eu fago, porque eu fago unha divulgación moi elemental. E despois hai xente contándome que lee libros moi avanzados de neurociencia, e eu alucino, o sea, que iso é unha maravilla. Polo tanto, a miña conclusión en todo isto era facer pois esa estrategia de que usemos as redes sociales para sacar a xente delas. O sea, esa para mí é a estrategia fundamental, porque non penso, entendendo un pouco tamén como funciona a mente, que un espazo de inmediatez, un espazo de contido breve, un espazo no que non se xera sentido crítico, é un espacio no que é moi difícil que se xere aprendizaxe, porque se dá un efecto moi curioso de que a xente ve un vídeo dun minuto, pensa que che custou un minuto facer iso e que se pode rebatir nun minuto. O sea, todo é un minuto. Entón, tamén parece que o coñecemento é así de sinxelo e así de pouco profundo, pero cando eu vexo os comentarios que teño en vídeos dun minuto e vexo os comentarios que teño no correo electrónico de xente que escoitou unha hora de podcast. E non ten nada que ver. O segundo, ás veces, ven ata acompañado de algún PDF, de algún artigo interesante que viron para que comenten outro episodio, é dicir, é un pensamento xa reposado, é unha aprendizaxe completa, incluso xente que di, jova, os podcasts son un pouco densos ás veces, pois collo unha libreta e vou anotando. O sea, que eu penso que novos espazos para difusión, pero os antigos para ejecución. Moi ben, pero bueno, podemos logo falar un poquinho máis. Queres falar do podcasting ou tes aínda 10 minutiños? Porque sí que penso que toda a parte institucional, como Cristina tamén está dentro da universidade, sí que podemos entre falamos as do dúas. debate, entón, un poquinho máis do podcasting, vale, porque minutos tes. Pois entón escoitamos xa a Cristina Naya, é a vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte da Universidade da Coruña, coordina a Unidade de Divulgación Científica da mesma institución, e tamén está aquí para falarnos, bueno, un pouco do funcionamento en xeral desta unidade de cultura científica e de algún proxecto máis concreto como do programa Onda Ciencia, que foi un proxecto en colaboración coa Radio Comunitaria Coac FM. Cando queiras. Vale, bueno, moitas grazas por permitirme participar neste encontro de divulgación en galego. Un pouco, bueno, pois vou vos así a contar como surdiu a idea, digamos, de Onda Ciencia e como naceu un pouco. Eu, dende o ano 2019, cando, digamos, me tiven a oportunidade de coordinar a Unidade de Divulgación Científica, pois se deu, bueno, unha oportunidade de colaborar con un medio de masas radiofónico e facer algún espazo para divulgar a nosa divulgación da universidade. Porque unha das cosas tamén que me cuestionei é cando empecé a ver que tipo de actividades, intentar organizar un plan anual de actividades de divulgación científica, porque cando eu cheguei á universidade non había, nin teñamos o recoñecemento da Unidade de Divulgación Científica e Cultural da AFECID, que logo se conseguiu. Entón, eu me preguntei moitas veces como unha universidade onde hai moitísimas persoas que se dedican á divulgación científica e son, pioneiras a nivel galego, que o que fallaba, porque cando tiñamos a Facultade de Ciencias que con asociacións estudiantís e profesorado, que xa mesmo Tamara o puso en valor, se facía, claro, eu me cuestionei que o que estaba fallando, porque eu tamén tiña moi claro que representando unha institución a ciencia tiña que estar representada en todos os ámbitos, é dicir, non nas ciencias máis básicas como xa tiñamos costumbre, non que parece que polo menos eu, dende a miña formación matemática e estar nunha asociación de profesorado de educación matemática, pois se promovía moitas actividades de divulgación, vale, pero en formato tipo feira, como xa comentou tamén Elena na presentación, en outro tipos de eventos, pero sobre todo de cara á divulgación e a mellora da divulgación e a promoción da matemática. Pois,
desa oportunidade con ese medio, pois pensei, bueno, por que non hacer un produto, non, de podcast radiofónico. E, digamos, ese xermen surdiu do que a priori inicialmente chamamos Conversa coa UDC, que facíamos nun café nun bar da cidade e se gravaba ese podcast e se intervían. E fixemos 3, non? Digamos que despois veu a pandemia, porque foi a final outubro, novembro, decembro de 2019, e logo xa, digamos, pasamos, bueno, a outro tipo de ámbito. Entón, que pasou aí? Inicialmente se invitaba a unha persoa investigadora da universidade, digamos, cunha certa temática ou certo campo de investigación, bueno, pois que estaba, digamos, en moitos temas do que é na sociedade, da comunidade, digamos, fora do ámbito académico. E eu, aínda que realmente lles decía, bueno, isto é para falar, para que as persoas que estén ali, bueno, pois derán un pouco de debate. Ao final, claro, en que consistía? Moi poucas veces, prácticamente case, non o conseguín nesos intentos, que as persoas viñan con un apoio, digamos, visual, casi transformaban as súas charlas que estaban moi habituados nos, digamos, congresos, non? Intentaba cuidar un pouco a linguaxe, pero non daba moito pé a un pouco o debate. A parte, se sumaba que o estar nun ámbito dun café, claro, había ruido de cando se facía o café, claro, distorsionaba a máquina de café co ruido do son das persoas. É dicir, había moitas cosas que eu veía, isto non funciona. Logo, despois tamén, veo a pandemia, e despois hubo un problema, que hubo unha reorganización dese medio e a persoa, digamos, que colaboraba con nós, bueno, pois xa non estaba. Entón, intentando volver a recopilar esa forma de facer divulgación, bueno, un pouco asesorándome, preguntando así con persoas que como se podía remodelar isto, pois saí e surdiu o que hoxe temos, que é o programa radiofónico de Onda Ciencia, que é unha das actividades do noso plan anual da Unidade de Divulgación Científica da Universidade da Coruña. Entón, en que consiste este proxecto de divulgación científica en formato radiofónico? Que é o que mudamos, vale, para cambiar desa iniciativa que tiñamos ca Conversa UDC neste formato? Primeiro, o medio sigue sendo o mesmo, sigue sendo a radio, simplemente que se fai con Coac FM, que é unha radio comunitaria, digamos, que aleva unha asociación, sobre todo que promulga moito a conciencia social, a comunicación, vale, sen ánimo de lucro, e ademais que surdiu de xermen de alumnado da UDC. Entón, eso xa o tiñamos moi claro. E logo, despois tamén, que o formato de podcast era, digamos, queríamoslo seguir, e tiñamos tamén moi claro que as temáticas, digamos, fosen de actualidade, dende unha perspectiva crítica, pero baseada, vale, digamos, na evidencia científica. Pero que cambiamos? Un pouco o tema de formato. Porque o formato, inicialmente, que tiñamos e utilizábamos en Conversa coa UDC era unha única persoa. Entón, aquí, para intentar facer que esa escoita de radio fose moito máis amena, dese coloquio, pensamos que tiña que ser diferentes persoas, investigadoras da universidade, que foran expertas dunha mesma temática, pero de diferentes ámbitos de formación. É dicir, que, por exemplo, fosen persoas, que vos vou a mostrar así algún exemplo, que falasen dunha mesma temática, como pode ser nesta primeira tempada, o tema de fai un ano que estivo moi en boca da sociedade, o tema da violencia de xénero e da lei sí ou solo sí, pois que expertas de dereito procesal, dereito penal, de expertas en comunicación, pois que desen a súa visión, pero a súa formación inicial era moi diferente. Entón, bueno, pois nos propusimos cales eran así esas temáticas, que un pouco os podcasts que soen ser 5 por tempada, tiveran un pouco, bueno, pois esa temática, de que se xeraba ese conflito na sociedade, e aí escollimos, vale, o orden, vale, é simplemente ás veces por axendas digamos, de como poder producir o podcast das persoas, porque moitas veces nesos podcasts estaban involucradas dende 3, 4 ata 5 persoas, entón, ás veces, bueno, a disposición era difícil para poder producir o podcast, pero aí vede esa temática, esa primeira inicial da liberdade sexual a debate, examen da lei sí ou sí, logo o tema que tiñamos moi tamén estaba moi en boca, sobre todo no ámbito educativo, o tema dos videoxogos, o seu papel educativo, entretemento, industria, valores, aproveitando un pouco ese mestrado que tiñamos de comunicación sobre a ida dos videoxogos,
xente que traballa en tecnoloxías no ámbito da educación, en dereito, vale? Por os temas de dereito dos nenos e tal. Bueno, entón, fixemos así ese sermen, a parte tamén dedicada ao tema da divulgación científica en galego, non? Unha utopía ou unha realidade, que fixemos con diferentes persoas que fan divulgación da ciencia en galego da nosa universidade. O tema tamén que repercutiu moito polo tema do deporte, non? Do deporte femenino, a profesionalización do deporte, causa de homes, tendo en conta, bueno, pues, diferentes profesionais que temos na universidade, como, por exemplo, a Olímpica, Marta Bobo, que é a directora de deportes, persoas tamén do ámbito da ciencia do deporte que se dedican á comunicación, e logo, claro, está por o tema da xencia, da inteligencia artificial, retos e potencialidades. Entón, foi un pouco así a dinámica como surdiu e como deu lugar a esta iniciativa, que agora estamos producindo un pouco esta segunda tempada, non? Que o vamos a facer un pouco, bueno, pois como marzo foi o Día Internacional das Matemáticas, pois o dedicamos a este primer podcast desta segunda a eso. Logo tamén, porque estamos vendo moitas problemáticas e moitas incidencias, porque dende a universidade temos un programa que se chama Afrontemos, que dá apoio psicolóxico á comunidade universitaria en xeral, pero, bueno, estamos vendo moitas incidencias moi graves sobre o estudantado e creemos que é importante falar da saúde mental, de diferentes ámbitos que temos profesionais, tanto do ámbito da psicoloxía como de ciencias da saúde, de terapia, ver a súa perspectiva e discutir sobre ese temático, o uso do galego na inteligencia artificial, e tamén a construción sostible, polo tema de tan importante que temos na construción, esa escola, esos centros de investigación relacionados ca enxeñería e arquitectura que temos na universidade, e logo, bueno, o tema do discurso de odio que tamén estamos vendo, que son as problemáticas que se está vendo a nivel social, vale, no ámbito dos medios, da política, a veces que tamén acada, bueno, en algún momento, ese discurso tamén no ámbito académico. É un pouco, digamos así, como surdiu, e o que estamos facendo e que se escoita, digamos, este podcast que se produce en Coac FM, en directo, bueno, en 103.4 da FM, pero tamén despois se fai en streaming e tamén no canal de YouTube, que tedes aí, digamos, ese código QR para ter máis información desta iniciativa. Pero, bueno, que esta é unha iniciativa neste tipo de formato, que logo tamén temos máis formatos dende o plan de divulgación, que tamén, por exemplo, que foi moi acollido tanto polo persoal investigador como pola cidadanía, porque temos en colaboración o Concello da cidade da Coruña e tamén agora ten vexo que hai interés polo Concello de Ferrol, digo porque son as áreas metropolitanas, vale, os concellos, digamos, maioritarios que están no ámbito da nosa universidade, que son as infografías científicas que as facemos con un diseñador experto en infografía científica e que logo esa infografía científica que realizamos e que producimos en galego, pois en colaboración cos concellos se publicita nas marquesinas das paradas de autobuses. É un éxito, a verdad, que está últimamente simplemente, bueno, que un produto realmente caro de producir e costoso, vale, porque se fai dende cero, é dicir, se fai unha convocatoria, se selecciona un máximo de 5 e logo despois durante un mes e medio ou case 2, eses equipos de persoas investigadoras relacionan, bueno, pois unha serie de traballos e de xuntanzas con esa persoa diseñadora, que temos aquí unha persoa que, por lo menos, o ano pasado sí que colaborou e estivo nesa actividade e, bueno, dá lugar a ese produto final desa infografía. Pero, bueno, hai outro tipo de formatos que logo, se queredes, podemos comentar. Hai que exportar esas marquesinas científicas aos demais concellos galegos, moi interesante. Ben, podemos entón, xa están as 3 exposicións básicas. Despois de todo isto, que considerades? Mellora, empeora a divulgación científica as redes sociais? Podemos empezar polas redes sociais. Transfórmase simplemente porque, a priori, pois a análise non parece moi esperanzadora, pero tamén é certo, como dicía Tamara, que se está chegando a xente que de outra maneira igual non se interesaba pola ciencia, non? E que serve de anzol para ir a contidos non propagandísticos, sino realmente divulgativos. Sí, no, que sexa propagandístico non quere dicir que non sexa divulgativo, é un tipo de divulgación, sí, non. Si o que comentaba eu e o que comentaba Filipe Roquepro nese libro non é que sexa de menos calidade, senón que é un formato, el fai ese análisis. A pregunta, podo responder eu? A pregunta que acabas de facer, claro que mellora, non? Bueno, claro que mellora.
opino que sí que millora. Sería a resposta que che daría Richard Feynman cando decía que coñecer pois unha flor desde o punto de vista poético e estético, se a maiores ti tamén coñeces pois o que a ciencia pode aportar, pois estás sumando, non estás restando. Entón, estes medios suman, non? Sempre suman. Despois, como con todo, depende de como se utilice. E, desde logo que sí. Outra cousa é que, por exemplo, respecto á promoción do galego, desde logo, é para un tipo de público moi concreto. Soe ser xente público máis novo, non? O que utiliza todos estes medios. Non o que o produce, pero si os que reciben. Entón, desde logo, para a promoción do galego é sumar. E despois, outra cousa que me parece importante, non sei se pode tocar ou non, é que tipo de contidos, que é o que se pode facer con esta propaganda. A mí me parece que é un medio, que son medios ideais para producir unha actualización do coñecemento, unha actualización de novas científicas. Non coller unha enciclopedia e dar, eu que sei, a neurona, non? Pois a neurona ten dendritas e un axón e tal, e o cerebro. Para iso non fai falta. E hai un comentario realmente tamén moi interesante que ten que ver co feito de que a divulgación da ciencia non debería de usurparlle territorio ás ensinanzas ao ensino reglado, non? Resulta que precisamente as persoas que son máis usuarias de todos estes novos medios son as persoas que están recibindo o ensino secundario e primario obligatorio. Entón, se a divulgación da ciencia está de alguna maneira usurpando territorio, está indirectamente transmitindo que o ensino secundario está fracasando, e iso non debería ser, algo que aporta algo máis. Entón, a mí me parece que na suma, que estou dicindo que sí que ten, son medios realmente idóneos, ideais, para, partindo de alguén así, de persoas que teñen algún tipo de formación en distintos medios, buscar cales son os avances que son realmente interesantes e que poden, poñerlle pegatinas de novidade ao que a xente está estudiando en clase, estudando nos institutos. Estou centrándome neste tipo de público porque creo que é o máis interesante para estes novos medios. Bueno, porque eu creo que ás veces como que mezclamos a divulgación co educación, quero dicir que sabemos de divulgación, pero a veces que sabemos ou aproveitamos un pouco de coñecer a educación. Eso hai que, digamos, as liñas hai que separalas, que eu creo que é importante, que eu tamén concordo. Que a divulgación non sexa un tipo de traballo que está poñendo en dúbida o fracaso do ensino secundario, como eu sei que está fracasando realmente. Sí, que de feito o que percibo é que o público realmente xove non consume o tipo de divulgación, polo menos que eu fago, das divulgadoras e divulgadores máis ou menos da nosa idade de formación que estamos facendo ese contido. A maioría do meu público, por exemplo, son a maioría mulleres de máis de 25 anos, de 25, 40, non son estudantes. Os estudantes o que consumen sí que é un tipo de vídeo que sustitúe, que explícame esta cuestión de bioloxía que entra en selectividade nun vídeo de YouTube. Esos vídeos teñen unha cantidad de visualizacións. De feito, cando estaba pensando un título para un dos libros un dos ensaios que publiquei, o meu mozo, friquea de cousas de Amazon, e dixo, o título máis buscado de Amazon é Biología segundo de bachillerato. Entón, claramente, os estudantes de algún xeito están buscando en internet formas de o que non atenderon na clase ou non puderon atender porque hai severos problemas de comprensión lectoescritora, de atención, precisamente polo tema dos teléfonos móviles nas aulas e outros espazos tamén, ou moitas cuestións poden ser, pero sí que acuden, sobre todo, a vídeos máis extensos de YouTube para buscar esa sustitución desa docencia, e claro, por persoas que ás veces sí que están moi ben feitos, pero outras veces era un dos problemas que tiña para relatar aquí, que outro problema das redes sociales é que non sabes quen comunica, e hai unha equidistancia entre todas, porque tires unha persoa facendo un vídeo. E pode ser que teñas a formación académica, que non a teñas, que finjas tela, que xa encontramos moitos casos. É moi interesante isto que estabas comentando anteriormente, porque entón non sería... Claro, a divulgación non debería de sustituir aos outros ensinos, a divulgación da ciencia. Non sei que opinades, non? Pero si moita xente está utilizando precisamente isto que se chama divulgación para
completar a formación que está recibindo no instituto, pois non estamos apuntando ben, non? Sería máis ben pasantías virtuais, como Sí. titoriais, non? Eu, Sí. para mí, non era no que estaba pensando. Sí. En calquera caso, pareceme unha oportunidade pro galego, porque aí poderíamos dar pasantías en galego de matemáticas. Desde logo, exacto. Sí, Sería unha maneira de Se ponemos por diante, eso sí, sí, claro. Experto en divulgación e pasantías. Sí. A ver, que logo Pero despois... os outros contidos, como dis, ti, eu tamén teño esa percepción, claro, todo isto un pouco por percepcións, pero eu Sí. mesma como consumidora, observando un pouco as comunidades que se crean, tamén teño esa idea dos datos que das ti, non? De que somos consumidoras e consumidores que xa pasamos polo sistema educativo realmente. Sí, hai un repunte que tamén é un pouco perigoso de cara sobre todo a varos xoves. Están consumindo ciencia vinculada á educación física e á anatomía de cara á construcción de masa muscular. O sea, hai moitos divulgadores en redes sociales que falan de culturismo e todo isto, ves o tipo de seguidores e sí que teñen rapaces de 15, 16 anos que están empezando a tomar esteroides xa, porque incluso lles falan da química dos esteroides, cando non teñen base nin da química normal, pero les xa saben un pouco de anabolizantes. Eso tamén é un perigo, por exemplo, que é unha cuestión que impacta directamente na saúde da xuventude. Estamos vendo en Galiza como se enchen gimnasios de rapaces moi novos que están tomando xa sustancias anabolizantes para desarrollar esa masa muscular e veñen de divulgadores e divulgadoras que falan desto nas redes sociales e que sí que lles chega. É dicir, eu penso que non chego os de 15 anos falando dos meus hábitos, das miñas historias da saúde, ca base científica, pero esos estudos collidos así de aquí dalo que sí que falan do culturismo, sí que están chegando porque atenden á base que promoven as redes sociales, que é a preocupación pola estética. Eu non estou atendendo a ningunha necesidade que teñan rapaces xoves. É dicir, de 15, 16 anos, coñecer máis o cerebro, coñecer máis sobre a saúde non é algo que demanden, pero si demandan como mellorar o seu corpo ou adaptalo aos cánones. Cristina, na vosa experiencia, como é chegar, como conseguides chegar ao público? Apoiades vos tamén para este programa e outras de outras accións plataformas, das redes sociais? E é difícil, porque efectivamente a xente nova busca institucións nas redes sociais para obter información de calidade? No, unha das cousas que nos din cando temos así as xuntanzas e analizamos un pouco de como mellorar esa comunicación co estudantado, vale? Aínda non hai un acordo, porque ti lle preguntas a un alumno que acaba de chegar á universidade, vale? E a súa red, por referencia, para pasar o tempo, é TikTok. Para, digamos, a veces moi raramente encontras algún rapaz que para consultar algunha nova da actualidade consulta o Twitter. Sen embargo, se vas a alumnados dos últimos anos ou de mestrado, che dirá que eles non usan para nada en absoluto o TikTok, que usan de referente para a actualidade o Twitter e para Instagram para pasar o tempo. Entón, claro, para captar, digamos, usuarios en esas idades é difícil. Eu penso que as redes sociais son un pouco como unha canle de captación, pero logo despois o contido vai a ter que estar no outro soporte, porque, quero dicir, eu creo que polo de agora, en ámbito da divulgación, creo que YouTube, polo menos, en outro tipo de actividades que están chegando, nos funcionan bastante ben, pero tampouco podría decir exactamente se chegamos ben ou non ao 100%, porque é moi, bueno, nos está costando, sí, é difícil. É que como institución é moi difícil chegar porque o que vende moito nas redes Claro. sociales son as caras e as persoas. Entón, cando eres unha institución ou tes a sorte de poder coller dúas, tres personas que sí que teñen ganas de poñerse diante da cámara e ser como a alma desa red social, ou queda todo demasiado aséptico e non engancha. É dicir, cando colles, de feito, eu un traballo que ten tamén, como vos digo, estar nas redes sociales, eu, dende que estou no CICA, consumo moitas redes sociales institucionales. Trato de mirar cales funcionan, cales non funcionan, e normalmente as que teñen isto de centos de miles de seguidores, que son de grandes empresas tamén, suelen ter, dúas, tres personas que poñen a cara e contan as cousas da empresa unha e outra vez, e sempre é unha persoa, normalmente. E logo, dende as propias institucións, porque, bueno, non é o caso do CICA, pero o tema destas acreditacións que che miran os impactos e todo este tema, moitas das cosas que nos mesmos informes de asesores de como mellorar,
seres mesmo recollen que estaría ben, pois a través de algún tipo de influencer, facer, sabes que diste, pero a ver, quero decir, sabes, non... Sí, estamos xusto pensando, non? Que necesitamos influencers en galego, non? E como os conseguimos? Porque, claro, moitas veces a presenza da lingua, bueno, se temos espontaneamente influencers, estupendo, pero eu non os estou vendo. Non sei se compartides iso, se me escapa alguén, pero eu creo que de cara á lingua, estes últimos anos supuxeron máis un retroceso que un avance, porque nos blogs sí que había máis a presenza da lingua galega, nas actividades presenciais tamén, pero nas redes sociais non o estou vendo. Non sei... Como vedes vos? Huicho, non sei se hai algún tipo de baremo para decidir en que momento alguén é influencer, pero en Galicia hai 2,7 millóns de habitantes, ao mellor non damos todos para... No. Claro, é que... Si nos vemos na lista que acaba de sacar o goberno, chegamos para 2 influencers e pico, non? Claro, Sí. é que Exacto. o chascarrillo non é frívolo de todo, porque No, pero é así. precisamente unha das cousas que determinan se alguén ten capacidade de influir na sociedade ou non, e que dá lugar a que a xente sexa máis ou menos popular nestes medios, ter un montón de seguidores, non? E que un dos indicadores exactamente da FECIC, do impacto, Sí. digamos... Pero en Galicia somos 2,7... Cite máis lasa, creo que Sí. non pide tanto. No. Xa non me refiro, inda que a través de internet podes chegar a toda a lusofonía, realmente aquí, Sí. se alguén vai facer algún tipo de contido, vai consumirse probablemente por xente que este relacionada, non, así con Galicia. Pois habería que convencer a todas as galegas e galegos que lle den ao me gusta a esa persoa. Non íbamos a pasar de 2,7 millóns. Entón, eso pode ser un dos problemas, se se quere verlo así, que ao mellor só van a xurdir persoas con capacidade de influencia en sociedades con moitos millóns de habitantes. Pero eu confío que sí que se pode promover. Estou pensando, por exemplo, no Digo Chou da Sí. Televisión de Galicia, Sí. que fai divulgación da Sí, lingua. sí, sí, sí. É unha influencer, pero Sí. promovida por unha institución. Promovida. Sí. Habería que pensar claro, igual. porque ten a televisión galega como altavoz. Aí sí, claro. Hai que pedir. Claro. Un segundiño, sí. Como xa estamos facendo casi coloquio, vamos a agardar un segundiño a que nos achega a compañera o Sí. micro para que se oia polo streaming e Porque tamén ven na sala. así queda grabado, Huicho. Víctor. Ven, Chai. Digo que se podía discrepar un pouco con o tema das cifras, porque eu, desde sempre venho dicindo que ten millóns e millóns de seguidores non quere necesariamente decir nada, o importante é a interacción que teñas con eles. Exacto. Por exemplo, a conta Microservos agora mesmo ten 1.200.000 seguidores en Twitter, pero como o algoritmo penaliza que poñas enlaces, este tipo de cosas, o nivel de interacción é ridículo. De partirse a queixa, o sea que Sí. non seremos moitos os galegos, pero Sí. si interactuamos, creo que podemos funcionar. Outra cosa que as marcas ou as empresas que se de conta disto. Sí. Sí. Eu podo trasladar a miña experiencia. Eu, cando empecé a divulgar en redes sociales, viña de divulgar en galego, porque divulgábamos aquí sempre nas charlas, nos obradoiros e todo isto. Sin embargo, pois decidín divulgar en castelán nas redes sociales por unha cuestión de que era unha aposta de emprendemento. Eu collín a miña capitalización do paro, comprei material, cámaras, un montón de cuestións. Era unha cuestión pois casi ávara, de teño que chegar a maior cantidade de xente posible porque teño que vivir desto. Entón, sí que é certo que a raíz deso, pois apostando así, sí que cheguei pois a público latinoamericano e outras cuestións que sí que é un público masivo. O sea, sí que é certo que chegas a México, Argentina, popularizaste ali pois 16 Españas, a verdade, de moita xente. Entón, eu de seguidores teño moitísimos, por exemplo, de fora tamén, que poderíamos pensar que podría ter tamén en Portugal. Non hai que contar solo Galicia, eu teño compañeiras que fan contido en galego que tamén teñen seguidoras de Portugal ou incluso de Brasil. Non hai que pecharse solo a Galicia, porque non, podemos contar moito máis xente do estranxeiro que fala galego, que está aprendendo galego incluso e que quere escoitalo. Pero no meu caso sí que tomei esa decisión fruto deso, de buscar a maior visibilidade posible para arrancar. Agora, sí que penso que calqueira oportunidade, respaldada ou non por unha institución de aquí, de promover ese contido en galego ou dende a universidade, facelo, sí que claro que hai que estar aí. A ver, eu é un canal que vexo que tamén funciona moi ben, pero que aínda, digamos, estou aí analizando a ver como se pode facer e traballar dentro da propia institución, é o Twitch. O Twitch, quero decir, fai cousas en ámbitos moi diferentes, pero de ciencia, e que traballan e se acolle moi ben.
O Twitch é, como se dice, é unha emisión en directo, Sí, non? exacto. Ten unhas ventaxas extraordinarias, claro. Bueno, ten unha ventaxa múltiple. O Twitch é unha maravilla porque de aí podes sacar con pouca inversión un Sí, montón de exacto. contido. Podes sacar un fío de audio que é un podcast que difundes en un montón de plataformas, podes sacar un vídeo completo da sesión en Twitch, que é un directo como conectar na televisión e que despois colgas en YouTube, ou mismo facer fragmentos que levas ás redes sociales, a modo, pois mira, pois estos son os puntos máis álgidos do programa, conceptos clave que che dan ganas de ver o vídeo completo. Claro, Entón, porque Twitch sí que ten moitas posibilidades. Esas persoas que son realmente moi populares en Twitch e en YouTube fan eso, fan programas moi Sí. longos que despois seccionan como unha Sí, gran porque longaniza e lle sacan Croquetas, fan moitas croquetas. rentabilidades. Sí, Porque sí. realmente eu creo que tamén é un canal, no, que estaba moi vinculado ao tema do videoxogo, eu creo, vale? Sí. Pero logo que cada vez se abre cada vez máis, eu creo que o tema da comunicación da ciencia cada vez está como, non, albergando un pouco máis o abanico nese canal. Eu creo que, bueno, creo que é bastante acertado, non sei. A ver, eu que vivo obsesionada con cuidar a atención humana, sí que me gustaría insistir en que penso que a estrategia é usalo o mínimo as redes sociais, é dicir, como pasar por elas o xusto para deixar marca e que veñan os formatos, porque é que de verdade que non existe un coñecemento sin un discurso previo que induza na persona pois un pensamento deductivo, un pensamento de razonamento, porque ademais así tamén promovemos sociedades menos polarizadas, con máis sentido crítico. O sea, eu penso que non debemos estrategizar moito en torno ás redes sociais tamén, porque nunca sabemos canto van durar tamén, é o que decías, Totalmente que o de libro acordo. sempre vai a estar aí, e é o formato máis óptimo, podes subrayar, podes ler, o sea, a nivel cognitivo, o pozo do coñecemento só vai quedar aí, con Totalmente de acordo. notas e libros. Eu comentaba antes contigo que decidín non dar ningunha charla máis por virtual. Despois de moitas así na pandemia e eso, pois non é algo que me resulta que eu paso mal. Non estás falando eu solo con un ordenador unha hora e media, porque estás solo, realmente. Ainda que veas aí. Solo ou sola. Había unha pregunta por aí. E o podcasting, falamos logo, vamos coa pregunta, Sí, pero sí. estaría ben que podamos falar un pouquiño sí. do podcasting, non? Que realmente estamos de acordo, non? Que serve para esa profundidade. Manuel? Mira, para apuntar datos de cosas que estabas a dicir. Twitch unha pequena, na pandemia, en galego, houve varios canais que se quedaron aí, que coido que agora non continua, non están, está Marea Vermella, Ciencia Tal, e os vixicantes, estaban aí. Sí. E a virtualidade que teñen, coido que Marea Vermella. Sí. que non nos debemos de fixar, ou bueno, que o interesante é o de facer a comunidade. Se tides unha comunidade fiel, que sexa pequeniña, tes xente outro lado. E tes unha motivación para seguir, e tes esa alimentación. Eu creo que eso que pode ter, por un lado, Twitch, esa que vos ides meter do podcast, eu creo que aí hai todo un campo a ver, porque isto como funcionan as comunidades de podcasting, o mundo de podcasting, é un mundo que hai moito, permite facer contidos moi de nicho, que nos medios non terían espazo, pero que podes facer unha mínima masa crítica collendo a xente un pouco dispersa e ter esa pequena comunidade. Non necesitas, para considerar que paga a pena facer o esforzo, que é un éxito, non necesitas ter unhas cifras de seguidores abraiantes, senón que teñas esa comunidade. Creo que o camiño probablemente debe ser por aí, porque unha cousa que fixemos a hora de preparar esta xornada, vamos a intentar expresar un poquinho que cousas saen, e nos costou atopar cousas. Por exemplo, se ti colles unha fonte que pode ser interesante, que é unha asociación que é o Obradoiro Digital Galego, que aglutina a xente que está facendo precisamente novos medios, cultura desde Galicia, e buscas por ciencia, e non quitando estes poquinhos exemplos e algúns máis meritorios, é difícil atopar. Eu creo que temos que ver que nos falta ese salto, ese potencial, e sobre todo creo que esa perspectiva de crear comunidade. Pero a mí eso foi unha das cousas que máis me preocupou cando estaba reflexionando sobre isto. A que te refires con comunidade? A ouvintes asiduos ou non son seguidores, non? Que é comunidade exactamente? Comunidade é xente, sí,
poden ser os areios, que é xente que sabes que tes un público relativamente fiel, que máis ou menos interacciona e que pode dar un respaldo. Xa. Isto pode ser ver, por exemplo, no mundo do podcasting, hai, por exemplo, podcast de pago, de xente que paga algo, que paga uns poucos euros ao mes. Claro, te pensa que para pagar unha plataforma, un Netflix ou 10 ou 12 euros, e se pagas un proxecto independiente, estás pagando 3 euros, 4 euros. Sí. E mesmo xente que, vale, pues esa Sí, sí, cosa que hai un interese. Sí, sí. Son proxectos, ao mellor, con números non moi grandes, pero que existen. Claro, é que eu pensando sobre eso, sobre a posibilidade, ou se existen ou non comunidades de comunicación da ciencia en galego, pensaba que tampouco existen en castelán, realmente, en español, ou en inglés. Existen, bueno, pues sí, habrá medios e xente máis ou menos popular que cobre, non? Por eso. Pero en xeral, tampouco, ti pensa en España, que comunidades hai? Que se identifique. O sea, Claro. había un momento que dicir, eu son seguidor de Microsiervos, xa teñen publicidade con outros seguidores, non sei que, ou mellor, en podcasting español, o podcast en español de ciencia máis coitados, Coffee Break, Ciencia que inicialmente promovido por o Instituto Astrofísica de Canarias. Vale. Entendo ahora o que queres dicir por comunidade. Claro, comunidade. Hai comentarios, hai retroalimentación, hai unha xente que está detrás, o sea, é dicir, hai... Pero curiosamente, a inmensa maioría destes proxectos que son exitosos, que teñen unha comunidade, son individuais, non? Así, proxectos non institucionais. Individuais, sí. Claro, que é unha das características de todos estes novos medios, que calquera persoa calquera persoa é produtora, guionista e emisora. E tamén hai unha autoexplotación brutal. Entón, ao mellor... Non, porque eso tamén o comentaba aquí, que coidar unha rede social ben implica total disponibilidade en calqueira momento do día, porque además tes as horas de búsqueda bibliográfica, facer o guión, gravar o contido, editalo, subilo, pero despois tes que estar atendendo efectivamente a toda esa comunidade, que moita xente que pregunta dúbidas, que fai propostas, que... Eso, además tamén é moi interesante, o sea, digo se quere facer ben, o sea, se o queres facer ben e chegar a moita xente, tes que estar pendente de todas as oportunidades que hai de eventos, de facer, pues, este networking, de facer directos con outra xente, é dicir, é moi demandante ter eses proxectos moi ben cuidados. O sea, o interesante sempre é que exista unha equipa detrás de todo eso con máis xente que te axude, e sobre todo profesionalizar as cousas, porque sí que é certo que isto de ser todólogos, o que pasa despois é que moitas das partes do podcast pois non están ben a nivel sonido, a nivel edición, a nivel moitas cousas. O sea, o desexable sí que non sei se que señan institucionais, pero que aparezan moitos máis recursos, e xa está pasando. Se queredes saber un pouco, hai anos en España non se invertía nada en podcast prácticamente, e a nivel internacional sí que empezou xa a derivar parte da publicidade que estaba nas redes sociales aos podcasts, o sea que agora xa hai un gran tirón, e agora en España xa empezamos outra vez a ver como marcas empezan a pasar un pouco das redes sociales que son moi caras, e empezan a meter recursos en impulsar os podcasts. De feito, eu poiden sacar o meu podcast que estaba nunha plataforma de pago en aberto precisamente por eso, por encontrar xa algunhas entidades que teñen interese en apoiar podcast porque os ven unha boa ferramenta de difusión. Entón, bueno, pois sí que un bo momento do auge. Agora, comentario do podcast, estamos na era do multitasking, é unha cousa fatal tamén para a atención, moita xente aproveita para escoitar podcast, facer moitas cousas á vez. Entón, para min, o formato máis saudable sigue sendo o libro. O sea, o máis saudable para recomendar, aprender, estudar, sigue sendo o libro. O podcast está moi ben, sí que é certo que podes escoitalo dando un paseo, mentras cociñas, pero sí que poñendo ese subtítulo de non fomentar constantemente facer moitas cousas á vez. Un paseo, o ideal é que seña contemplativo, non que estemos aprendendo 7 cousas á vez. Sí, o libro ademais te obliga a producir cousas con algo máis de rigor, porque o libro permanece e sirve para que te xulguen despois, ou para que... Que tenga referencias. Te critiquen, pero por aí no aire podes decir calquera cousa. Pois parece... Eso era antes, porque ahora coas transcripcións está todo buscable. Sí. Está todo buscable, sí. Bueno, eso é verdade, o podcast queda na plataforma, bueno, de momento están todos colgados. Pois parece complicado facer comunidades se non é a partir de iniciativas así individuais, porque, como decía precisamente Tamara, son caras e persoas o que busca
a xente, salvo casos como que comentabas de Digo Choeu, non? Pero Claro, podería promoverse. Claro, ti tes o apoio de un Pero medio pagaron moi a Pero cara igual dunha que se persoa. fixo, para a lingua Sí. podería promoverse para Sí. outro tipo de contidos. Eu, por suposto, o libro é o que permanece, é o que permite un achegamento e un volver máis meditado, máis Sí. con acougo, pero para min o podcast pareceme, vamos, Sí. unha revolución a Sí, nivel sí, de divulgación de Sí. todo tipo de contidos. Claro. É a radio moderna realmente. Sí, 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 sí. E permite unha profundidade maravillosa que non había moito tempo que non víamos na radio convencional e na televisión, entrevistas con Vagar. Eu non o Sí, sí, ou non o podcast con minusvalaría. imaxe que fan algúns Tamén, en YouTube sí, que xa outra nova tele. de 3 horas e media, non? Pero entón, de cara á lingua, a Unha- solución sería promover realmente, volvemos ao de sempre, claro, como se que as promove institucións promovan iso. Sabedes que Non? sí. Unha marca persoal, un Félix Rodríguez de la Sí. Fuente galego, non? Eso, a ver como se promove. Das conclusións de todo isto, mentres pasades o micrófono, do informe de hai 9 anos, as conclusións xerais, que as lín antes de vir para aquí, para refrescar así a mente, a conclusión xeral de todas, hai varias conclusións xerais, son 6 páxinas. Pero a principal foi a caída enorme do financiamento institucional en Galicia, clarísimamente. Despois, realmente houve un boom moi grande co bipartito, que aí se lle deu moito impulso a moitas iniciativas de comunicación da ciencia, e unha das cousas que é como unha das mágoas que se comenta aquí é que houve que tirar, e moita xente tira, Manuel Vicente, non, ti tamén, da FECIT, do financiamento do Estado. Xa parece que desapareceu por completo, inda que pode haber, non, así máis ou menos algunhas cousas, pois o financiamento desde aquí, desde Galicia. Non hai. No, é que eu, de feito, unha das conclusións que teño é que, si ben, sí que temos que ter divulgación nas redes en galego, porque ten que haber referentes, sobre todo, de todos os medios e formas en galego, a parte máis activa está na parte local. Eu, onde vexo a parte que facemos na universidade, por exemplo, no CICA tivemos o Incrústate, que son visitas que veñen ao centro de estudiantes durante meses, despois seleccionanse a unhas estudiantes que veñen a facer estancias, fan o seu póster, divulgan nos museos, tamén fixemos a residencia de artistas que despois divulgan as obras. É dicir, eu penso que todas esas accións a nivel local, se conseguimos pois unha Galiza que en todas as súas localidades teña estos proxectos e despois existan estos puntos, espazos de comunidade nos que decimos, bueno, pois na Coruña fixemos isto, en Ourense fixos isto funcionou, non funcionou, pero eu penso que a acción real está a nivel local, que as institucións públicas, porque onde chegamos directamente a xente e onde sí que non se compite, non hai rede social que poda competir co que che dá esa cara da persona diante. Totalmente de acordo. Pero estrictamente dende a perspectiva da lingua, faría falta tamén, porque, bueno, aínda que non se xa igual a divulgación científica óptima, pois é unha anomalía, non? Que a nosa lingua non este aí nuns formatos que para moita xente nova hoxe é a maneira fundamental de desinformar ou de saber, de acceder a contidos. Non están vendo a tele, non están escoitando a radio. É complicado. Algunha intervención do público? Con respecto a isto, hai algo que me parece importante, que é falar do tema de se algo é rentable ou non. Cando é un proxecto persoal, normalmente a xente busca que sea rentable, porque necesita comer. Caprichos. Entón, eu penso que para algo así necesitase un apoio institucional, para que non sexa necesario que a divulgación sexa rentable, porque é moi difícil facer rentable se non queres caer en se queres ser rigoroso, se queres ou non mezclar divulgación con publicidade de produtos, que os falábamos a comida Cristina máis eu. estás vendendo a tua imaxe, e iso vai facer que chegues a moita xente, pero a xente que tiñas encantada vai perder, porque estás mezclando. Ou que se confunda a publicidade con evidencia científica, porque se eu teño rigor, porque estou falando respaldada duns artigos e despois falo dun champú, a xente vai pensar que ese champú está acompañado de evidencia científica que acompaña os meus vídeos. Entón, efectivamente, o ideal é que podamos apoiarnos en institucións ou entidades que non estén falando de vender produtos. Tamén por aquilo de conseguir que sexa en galego, porque polos números que ti falabas, cando
cando se pensas en algo que ten que ser rentable, vas pensar como te pasou a ti, non? Que buscas un idioma que de primeiras pensas que vas ter máis público, escapas igual do galego. Se non necesitas a rentabilidade, é máis sinxelo que Bueno, pero eu creo... decida facer divulgación científica en galego. Sí, pero eu creo que o idioma, eu creo que nos mesmos poñemos un pouco como a barreira, pero realmente moitos usuarios das redes sociais nos están dicindo que non é así, porque hai moita xente que usa redes sociais e fai, digamos, divulgación, e non só divulgación, comunicación en xeral de diferentes ámbitos en galego, así que todo, bueno, xente de moitos diferentes partes do mundo. Entón, eu creo que ás veces temos esa barreira, pero que a realidade é outra. Sí, a miña decisión foi por medo máis que outra cousa, non, porque eu teño 100.000 seguidores, hainos en Galicia, o sea, podería telos collidos aquí ou non me fan falla, o sea, xa podía vivir disto con 25.000, por exemplo, eso podería telo conseguido aquí perfectamente, o sea, que foi unha decisión máis do medo que doutra cousa, probablemente. E o sea, as mesmas plataformas, tanto de redes como de outros canais de podcast ou tal, hasta xa te permiten, digamos, facer algún tipo de subtítulo ou traducción en outro idioma no que ti queiras, quero decir. Eso non o beso, digamos, non o beso que se son a barreira, quero decir. Non sei. Un exemplo de unha especie de divulgador é un mariñeiro. Sí, Rogelio Santos. É un claro exemplo, por exemplo. É un bo exemplo, además. Exacto. Porque chega incluso a xente que quizáis non está tan interesada en ciencia. Ao final rompes a barreira, non? Claro. Que é moi importante. Alguén do mar chega a xente que quizáis teña un prejuicio contra os propios científicos, que as barreiras penso que tamén son importantes de romper. Hai unha cousa que quería dicir, que o tema de xente como defendendo moito o libro, entendo, porque é como algo tangible, algo veraz, por así decirlo, pero o problema é que un libro é unidireccional. A gracia das redes sociais, incluso de Twitch, do que falábamos, é a bidireccionalidade, que pode ser que constante. Iso penso que hai que aproveitar. Pero ti agora, claro, eu non podo preguntarlle nada a Lucrecio, non? A ti tú, Lucrecio, pero ti agora eu podo ler un libro de Tamara e contactar con ela a través de Instagram ou de por onde vexa. Creo que eso non é un problema gordo. Eu estou con Tamara na importancia do libro. Pero o Sí, que é nivel por de cuestión alcance pedagóxica, é non moito é- menor, iso é innegable, non? Sí, claro. É innegable, e non o reenvías por un WhatsApp. Non, desde logo, os Pero medios... ás veces igual non temos que ser tan ambiciosos, é dicir, eu penso que se hai unha cantidade X de persoas que están interesadas en chegar ao final, en entender de verdade un contido, pois aínda que seña que o entendan esas persoas, pero pretender que todo o mundo teña coñecemento científico superficial xera unha arrogancia de creer que entendes a ciencia cando non a entendes, eso tamén ten o seu perigo. Entón, eu penso que sí, que pode ser que o libro chegue a menos xente, pero a que chega vai chegar de verdade e o vas a entender de verdade. Por iso, prefiro simplemente facer vídeos moi cortiños de algo que, obviamente, xa entendes que non entendes a materia en profundidade, ou debería ser así, e despois xa pasamos a un podcast onde explico a cuestión enteira ou un libro onde explico a cuestión enteira. Pero non son partidaria de eso, de que o contido último seña un vídeo simplemente de 10 minutos, porque a nivel de aprendizaxe que o cerebro non lle dá tempo a que exista unha explicación inicial, repetición, consolidación, non pode haber ese procedimento mental en 10 minutos, pero nun libro sí, porque volves a ler ese párrafo, suliñas, fas unha nota, reflexionas, é moito máis pausado. Entón, a nivel de como se aprende ou como funciona a mente, eu sí que vexo casi eso que das poucas ferramentas reales. Había unha pregunta por aí. Gracias. Boas tardes. Bueno, eu son Justo Arines, son da Universidade aquí de Santiago. Nos, algunha vez pensamos en facer unha conta de Twitter, de Instagram, unha cousa para divulgar, onde temos un grupo de innovación docente, e outro día falábamos de, claro, o problema de crear unha conta destas en Twitter é darte contigo. Ti podes facer contigo un día, podes facer, feito, agora na USP temos un programa para facer vídeos divulgativos, vale, facemos o vídeo, pero
poñamos o vídeo á conta que creamos para divulgar a ciencia dende o grupo de investigación. O seguinte vídeo cando vai ser? O problema é poder conseguir xerar contidos, poñamos todas as semanas, Totalmente. para que teñan seguidores para poder divulgar. Entón, nese sentido, penso que dende a posición miña de profesor, eu non teño tempo para estar todas as semanas facendo esa aportación, pero si se fóramos varios, a lo mellor a través da institución, sí que se podería facer un programa de, colgamos cada semana un vídeo dunha área de conocimiento da miña universidade. En falar a nivel de universidade pode falar a nivel de Galicia. Por exemplo, aí falando de xa de algún proxecto consolidador, de ciencia. Un exemplo onde hai un conductor que vai xerando contigo. Eso creo que sí que pensa. Mas individualmente cada un de nós falamos algo que non podemos esperar. Claro, esa estrategia que podemos chamar da metralleta é algo moi interesante que me comentou cando eu lle pedín á xente de Naucas e a Huicho se me podían pasar datos así das búsquedas. O que leva a tecnoloxía de Naucas da web me puxo esas imaxes que vichedes que a partir de 2020 baixa moitísimo o número de usuarias e de usuarios dos blogs, pero me dixo, hai que ter en conta que as persoas que manteñen un nivel moi alto de publicación no blog, como Daniel Marín, Eureka Blog, ¿no? Se chama, que pon contido así de astronáutica e de aeronáutica, pois se mantén. E precisamente a xente que é moi popular en noutros medios ten unha frecuencia de publicación altísima. Eu tamén lle pedín consello ou ideas ou que opinaba a Manuel Gago, que ten un dos blogs máis importantes na historia así da divulgación en Galicia, Código Cero, me di que precisamente agora ao baixar, que prácticamente xa non actualiza o blog, porque xa está trasladándose a outros medios, como Twitter e outros proxectos, e que eso, o deixar de actualizar, fai que baixe rapidamente o número. É como moi evidente, non? Pero, bueno, nun blog hai moitas cousas que quedan aí para que o comires cando queiras, pero non, a xente vai a sumarse a esa onda se hai actualización importante, se hai un metralleteo constante de información. Eu se podo suxerir algún tipo de iniciativa, unha cuestión que se podría facer dende a universidade, aproveitando as prácticas dende o grupo de innovación docente nas materias, sería facer algún tipo de iniciativa de aprendizaxe servicio, no que as redes sociales estivesen tamén promovidas polo propio alumnado xunto cos profesores, é dicir, algún tipo de iniciativa no que a materia que se dá na parte práctica, pois a produto final seña esa divulgación de transferencia á cidadanía do que tiveron aprendido. Polo tanto, así, tedes unha forma de que dentro do propio espazo que é a vosa docencia estades cumplindo esa función de ciencia ciudadana, de aprendizaxe e servicio, e tamén estades dando algo valiosísimo ás alumnas e os alumnos que coller destreza en comunicación da ciencia, porque de feito non é o mesmo aprendelo para contalo así nunha libreta de prácticas que aprendelo para explicalo a outros, que telo que entender con moita profundidade. Polo tanto, se as alumnas están de acordo de cara a cesión de imaxe e todas estas cuestións que son moi importantes e son cuestións a ter en conta, pois eu penso que podría ser unha estrategia interesante para optimizar o tempo de docencia e sacar un pouco da investigación que facedes adiante con moitos beneficios igual. Ben, quizás tamén poidamos tirar ideas das compañeras que van falar na seguinte mesa, que teñen experiencia en crear rede para divulgar ciencia en catalán, en éuscaro. Faltan 15 minutiños para a seguinte sesión. Se hai algunha outra pregunta, facémola e logo se queredes, hai dúas, perfecto. Así danos tempo a parar 5 ou 7 minutiños antes e que nos dea un poquinho aire antes de continuarmos. Hai unha palabra aí ao fondo e logo está aquí Maite. Grazas. Bueno, quedei un poquinho preocupado ca resposta que derases dende a mesa a preocupación dende a persona que falou respecto do galego, porque a mí me parece que si hai uns indicios realmente preocupantes
de caída tanto nos falantes galegos como na comunicación galega. Por exemplo, eu o que mellor coñezo son un absoluto home prehistórico e todo eso das redes sociales, non me entero de nada, pero a nivel de libro, si se compara a situación do libro galego, a situación en Cataluña e no País Vasco, hai unha caída moi importante dos títulos publicados e a difusión do libro galego que aos editores lles está preocupando moito. Por lo tanto, me parece que sí temos que ter en conta en calquera estrategia que iramos deseñar que hai unhas políticas gobernamentais neste momento que non están tendo un compromiso co apoio do galego. Isto me parece que é evidente, non? Por lo tanto, esa resposta que decía, non creo que o galego seña relevante. Bueno, o feito de que non ese, diríamos, apoio e dignificación da lingua que antes había, creo que se está percibindo nos falantes, sobre todo nos falantes novos. E a mí me preocupa moito. E o segundo, porque é unha cosa que non tendes falado, o deixo simplemente como un tema que parece relevante, non? Eu asistí hai pouco a presentación dun libro dun profesor de Filosofía da Ciencia, un especialista en Filosofía da Ciencia da Universidade de Málaga, Antonio Dieguez, que se chama La ciencia cuestionada, que decía algo relativamente paradóxico, non? Que ca pandemia nos atopamos con que hai un gran éxito da ciencia, como foi a obtención de vacinas rapidamente, e, sen embargo, é un momento de eclosión e difusión de actitudes contra a ciencia, anticientíficas, de devaluación da credibilidade da ciencia, non? De iso non se ten falado nada e habría, creo eu, que preguntarse. Me parece moi interesante o que decías, Tamara, respecto de ese logaritmo que dirixe o movimento das redes sociales. En que medida ese logaritmo, ao explotar certas querencias, non, por lo espectacular, etcétera, favorece máis as mensaxes burdas anticientíficas que non unha divulgación científica seria. Podo facer? Mira, eu teño unha pregunta para ti, precisamente polo que acabas de decir, porque como ti dirixes a colección Básicos Ciencia de Xerais, respecto a ese comentario que acabas de facer da caída dos libros, eses libros de divulgación, non sei se tedes datos de eses libros que son precisamente de comunicación da ciencia e de divulgación, si caen máis ou menos ou igual que o resto dos libros. Ti tes datos sobre eso? Bueno, eu lamentablemente o que teño que decir que a colección pechase. Simplemente non hubo capacidade de mantemento da colección porque non hubo lectores. Así que, sin embargo, non podo decir que a caída fora moito máis significativa que a caída dos demais libros, ni menos. Mais ben foi unha colección que tuvo algúns títulos, algúns dos teus, que funcionou bastante ben e os outros non acabaron de funcionar e, bueno, pues é unha colección que se pecha. Lamento ter que dar esta nova. É dicir, que cae igual ou máis que o resto de... Sí. A ver, bueno, un dato dunha curiosidade, non? Porque, digamos, como responsable, digamos, do Servicio de Publicacións da Universidade, sen embargo, non o que estamos vendo nos últimos anos é que os nosos publicacións dirixidas ao ámbito, digamos, un pouco máis escolar, pero de divulgación científica, temos varios exemplares en, digamos, en formato de cómic, de microalgas, dos volúmenes, non damos feito a reedición porque é moi demandada, están en galego. E logo, digamos, outro tipo de... Eso un pouco para visualizar o ámbito das mulleres, non? Nos diferentes ámbitos, que foi o último que sacamos Irena Porteira, tamén. Por iso, que eu despois tamén, cando vou así a facer a tipo de, bueno, de algún tipo de colaboración, con bibliotecas, e tamén algún con centros escolares, eles demandan moito, digamos, a divulgación científica en galego, que ao mellor non sei se é un erro que hai que confundir, vale, deso que inicialmente falamos, pero digamos que as lecturas hacia público preuniversitario, a priori, polas percepcións que eu teño, é moi demandado, e ademais o queren en galego, pero ao mellor me equivoco, quero dicir,
Pero quizás é un público distinto, non? Xerais, Claro. a colección de Xerais é para público xa, bueno, para calquera tipo de público, non escolar. Sí, A publicación de Xerais estaba divisida, concebida para que puidese ser accesible a un lectorado de secundaria en adiante. En diante, pero en diante, non? Quero dicir que era... Non para primaria. Claro, pero non era un público, digamos... Nos temos previsto tamén complementar con básicos primeira, non me acordo que título le damos, que era para primaria, e eso nunca se chegou a facer. Non funcionara a outra, non se chegou a facer. Entón estaba previsto para secundaria en adiante. Un programa que tiñamos era que algúns dos autores lles gustaba moito o traballo e nos facían textos que... Claro, é que é difícil. Moi universitarios. Sí. E entón non nos funcionaba ben en secundaria. Eso tamén foi un problema, non? Pero incluso que eu creo que funcionaba ben en secundaria, pues, e a prova está que non hai ninguna colección en ninguna das editoras galegas dirixidas a la divulgación científica. Non hai ninguna. Que para mí ese é o drama, o en diante, non? Porque para o público escolar hai cantidad de cousas, finalmente. Quizás por iso funcionan ben os cómics, e ben a colección de mulleres, pois tamén é un tema do que se está falando, por fortuna, moito agora. Entón, calquera contido que visibilice as achegas das mulleres á ciencia, sae ben, non? O mercado. A ver, Disculpa, ni siquiera para... Eu eso sí que non o entendo, ni siquiera para os primeiros lectores. Para os primeiros lectores, si ti buscas textos que funcionen con esos, vas a topar títulos que son traducidos. Pero de que volumen de publicación estamos falando? Pero de que volumen ou expectativa de publicación estamos falando? Porque igual ti tes unha expectativa de que se van, poño exemplos, para ti 20 son moitos e eles con 20 non se manteñen. No. Digamos, microalgas, a ver, non teño agora, non vos podo decir exactamente o ano en que saiu, vale? Porque eu creo que esa tivemos, porque eu entreguei, digamos, nos premios Isabel Zendal algún lote, eu creo que esa no 2020 estaba algunha publicación do primer volumen, o segundo saiu despois. Estamos facendo tiras de como mínimo 300 exemplares, quero dicir, non é... Está moi ben, está moi ben. Quero dicir, a ver, xa sei que o fenómeno, digamos, das algas que fixeron, do mar de Ardora destes últimos meses, axudou, non, este impulso deste novo ano, pero quero dicir que dentro do 2020 non paramos de reeditar. Non, é moito, digamos, porque a nivel nacional, o primeiro libro que saquei con Pai 2, sacamos 500. Claro, e agora Irene... A nivel España, o sea, que hai unha produción, o sea, isto sí que me parecen cifras moi boas, enhoraboa. Un segundiño, por favor, para que se registra. Está primeiro Maite, se non che importa, ou ven moi a fío de... Sí, Maite. Moi ben. Grazas. Son unhas reflexións seguramente non moi importantes, pero que me xurden ao escoitar aos relatores. Vounas presentar así de seguido, se alguna ten o vosso interese, queredes contestalas. O primeiro sería o público objetivo, que se falou que o mellor sempre secundaria, que falaches que personas femininas de máis de 25 anos, non temos unha idea, e tamén cando vos preparades os vosos materiais, xa tedes en mente algún público objetivo? Esa sería unha pregunta, casi que as fago todas seguidas e así non ocupo máis tempo, non? A segunda idea sería que, penso que un pouco se apuntou, o formato condiciona a mensaxe, estes formatos máis novidosos, temos o risco de que banalicen o coñecemento. Despois tamén, como apuntou Xurxo, as perdurabilidades dos formatos, ata que punto estes coñecementos que se están a presentar nestes formatos van desaparecer, hai unha posibilidade de traslación a outros formatos, digamos, máis durables. E, por último, concordo na importancia dos libros, pero veo que tamén son profesora na universidade, constato que o alumnado, nunha idade ben importante para adquirir coñecementos, non emprega en absoluto, nin merca para nada libros de texto, nin casi utiliza os libros que están a seu dispor nas bibliotecas. Entonces, aínda que sexa o formato máis idóneo para a reflexión, para a relectura, etc., a divulgación sí que, a lei, sí que acceden, por certo que non me gusta nada ser consumidor de cousas,
gustaría máis que fóramos usuarios, verdade? Porque o consumidor parece que traga sen moita reflexión, non? Entón, xa sei que se emprega moito este termo, pero a verdade é que non me gusta moito. Vale, grazas, Maite, pola túa inquedanza. Mira, a ver, dende o ámbito, digamos, institucional, vale, todas as actividades que nos programamos sempre van dirixidas a un determinado público. Vale, nosa iniciativa que temos co gallo do 11F, bueno, Atrévete a pescudar con elas, que en plan, bueno, para dar a conocer realmente o que facemos dende o ámbito da investigación e dos centros de investigación, ¿no? Digamos, dende o punto de vista das mulleres do noso persoal investigador. Vai dirixido tanto ao público dos centros de educación primaria e tanto ao público de educación secundaria, vale? Que é un pouco para que sirva ese audiovisual que o lanzamos desde o canal de YouTube, para que o poñan, digamos, nas aulas, vale? E vai un pouco para fomentar esa réplica e esa curiosidade de que eles pregunten. Entón, desde que lanzamos esa iniciativa, nos chegan moitas peticións de diferentes centros educativos que lles encantaría recibir ou ter algún tipo de formato audiovisual de divulgación de ciencia en galego. Vale, a priori é esa a petición. Logo, despois, cando facemos un pouco para mellorar esas habilidades comunicativas do noso alumnado a través de como expoñen os seus traballos fin de grado, fin de mestrado ou de teses, aí vemos que, bueno, que é moi ambiguo, porque nunhas veces temos moitísima participación e outras, por exemplo, nesta última pasada edición, pois non, porque vamos a ter que deixar unha categoría, digamos, en ningún tipo de... que non tivemos participación. Entón, o problema que nos temos é como comunicar e captar ao noso propio alumnado. Realmente, a día de hoxe é o noso problema, porque vendo, compartindo con, digamos, nestes encontros que facemos as diferentes unidades, toda a problemática mayoritaria que ten a universidade é fomentar a participación. Quero dicir, é algo que nos costa moitísimo. Pero non só a nivel estudiantil, tanto tamén do noso PDI como do noso persoal de administración. Quero dicir, falta, non sabemos o que falla, bueno, que sobre todo que se acentuou moito máis, digamos, a partir da pandemia, e, bueno, estamos intentando analizar e facer un pouco de estrategias de comunicación a ver que é o que, bueno, como intentar mellorar iso, pero non é doado. Pero logo despois, outro tipo que estamos intentando por dar cabida a esa demanda dentro do servicio de publicacións é analizar un pouco o tipo de formato, digamos, dentro do ámbito da divulgación e da divulgación da ciencia. E o que vemos é que hai unha garantía de público, aparentemente, a priori, polo menos pola demanda que estamos vendo dos volúmenes que temos en formato cómic, vale? Que o demandan en formato de mulleres, digamos, no ámbito científico. E logo tamén hai outro formato que non sei exactamente, pero creo que a Universidade de Vigo sí que o ten, pero non estou segura, de que sexa un formato de divulgación científica, pero que ao mesmo tempo teña algún tipo de consellos ou de tipos de actividades que podan, digamos, axudar digamos, para aplicarse no ámbito educativo, a priori, pero bueno, que estamos analizando porque, digamos, un pouco a liña nas nosas publicacións posiblemente vai a cara a iso, porque é o que vemos que nos están, digamos, demandando máis últimamente, pero bueno, esa é o noso, digamos, o que estamos vendo, analizando, pero non sei se realmente é a realidade que ocorre nas outras 3 universidades. Pero vamos que Vigo, máis ou menos a liña das últimas publicacións, vai seguindo tamén esa liña, Suso quería decir algo cousiña máis? Sí, non, nada, para contestar. No meu caso concreto, eso de si o público, ou se hai un público objetivo en mente, creo que son as dúas cousas ao mesmo tempo, e se o formato condiciona. No meu caso en concreto, a mensaxe condiciona o público, realmente. Entón, por exemplo, comentoche, utilizo YouTube como gabinete de curiosidades, e como un arquivo meu que me sirve, pero que é público. Para eso utilizo YouTube. E aí utilizo o galego, o español e o inglés. Pero o idioma que decido poñer depende da movida que colgue. Hai, por exemplo, un vídeo da movida. Hai un vídeo sobre un Sam do deserto do Kalahari falando nunha lingua de clics que leva casi 2 millóns de visitas
porque eu entendín que ese vídeo iba a ser moi útil cando se fai unha búsqueda en YouTube para calquera persoa que este estudiando lingüística en calquera parte do mundo, porque fixen eu unha búsqueda, hai pouquísimos vídeos de San. É un vídeo que lle fixen eu a un señor, non? Ali no deserto do Kalahari. Vin que, buscando eu polo meu propio interese, que non había casi nada. E o vídeo que tiña eu era de bastante calidade, entón aí digo, pois en inglés. Despois, Twitter, eu dime de alta en Twitter a partir dun congreso que houve en Pamplona de Comunicación Social da Ciencia, onde conocín a Huicho personalmente. Aí, a xente que estaba nese congreso, vin que era moi útil Twitter, entón Twitter utilizo principalmente en español. É a miña vía de chascarrillos de propaganda en español. E Facebook é prácticamente para o mismo, pero en galego, principalmente. Se vou dar unha charla por aí noutro sitio, pois, si en Burgos, con vai 2 días, pois en español anuncio. Pero entón é iso. YouTube é gabinete de curiosidades en calquera idioma. É curioso, porque o público depende de que cousa vai a facer e en que medio. Twitter é en español, Facebook en galego, porque son, así, considero que son comunidades distintas. Sí, quería contestar as dúas cousas. Con respecto á dirección do contido, eu sí que entendo que non podo chegar a quen non quere escoitar. O sea, penso que a divulgación sí que ten que ser recibida cos brazos e as orellas ben abertas. Entón, sí que distingo dous tipos de poboación dentro do eido de aprender ciencia, e a que está obrigada a facelo porque está en idade escolar, ou a que quere facelo porque xa ninguén lle obriga e de repente ten esa pulsión de aprender algo máis. Entón, eu, de entrada, na miña conta personal fago divulgación para esa xente, para xente que ten as ganas de aprender, entón é un contido pois un pouco máis directo, non fago moitas estrategias pedagóxicas de como adaptar a información, porque xente dun nivel académico xeralmente universitario, en da que señan de outras disciplinas que non son a neurociencia ou a bioloxía, porque me siguen xente de arquitectura ou xente que non ten formación académica superior, pero si ten unha base. E despois sí que penso que nos eidos nos que é obrigatorio que estén aprendendo, como no colegio, no instituto ou incluso na universidade, hai que buscar estrategias de que chegues a información de forma lúdica e efectiva. Entón, por eso sí que confío moito nas actividades locales. É dicir, eu penso que ese é o momento de facer as actividades tamén en galego, cos rapaces e cas rapazas, de, pois vale, teño que facer as prácticas da universidade, pois polo menos que esas prácticas este eu activamente involucrada, que aprenda a ciencia de outro xeito, de forma activa tamén, que existan pois actividades cos concellos, de actividades nos que vexo a ciencia dunha forma distinta. Que o teño que facer por obligación, vale, pero polo menos que seña algo verdadeiramente pedagóxico, un tipo de enseñanza que teña un pensamento, unha estrutura detrás, igual que se enseñan os cómics, é dicir, que porque esos cómics están enfocados, entendo, que os piden desde os coles, por exemplo, onde... Bueno, é moitas máis, sí, pero é un contexto no que eu vexo de, pois, teño que dar a meu fillo algún tipo de libro, cal lle vou dar? Pois hai calidade. Na clase unha profesora, teño que traer charlas e ponencias para encher as actividades do centro, que vou a traer? Pois hai unha boa oferta de divulgadoras e divulgadores en galego, probablemente pois xa leven igual máis ciencia que outra disciplina. Entón, eu penso que sí que a estrategia é competir un pouco no ámbito cultural e de entretenimento, por así decirlo, coa ciencia. De feito, eu teño algo de esperanza en deixar de banalizar, porque sí que penso que ás veces se pode banalizar por confundir no mismo contexto que che estén falando de night routine e beauty care e despois pasas están falando de neurociencia. Penso que sí que pode banalizarse un pouco. Penso que os formatos presenciais están tomando moita forza. Por exemplo, está habendo un repunte brutal en venta de entradas a conciertos, cando houve durante décadas unha caída brutal, que non iba, a xente non pagaba entradas por ir a un concierto, agora está subindo moitísimo. Tamén se está vendo moitísimo a demanda por ir á grabación de podcast en directo. É dicir, a xente está pagando por ir presencialmente aos sitios, entón eu penso que aí tamén hai outro impulso de alternativa de ocio, un ocio saudable, que non ten que ver coa gastronomía ou con o alcohol necesariamente, que en Galicia tiramos moito deso, pois tamén non cortarnos a hora de cobrar incluso entrada, porque pode ser incluso un aliciente, que isto sorprende. Pagar por ir a un sitio moitas veces pon un valor o que vas facer.
Para pechar, poño de exemplo, as xornadas que che comentei que fan en Cataluña con CaixaBank, levan a distintos investigadores que fan unha conversa, que é 1 hora e pico, con público que despois interactúa. Pois 6 euros de entrada, estaba todo o espazo a barrer. O sea, estaba cheo de xente. Eu pensei, quen vai vir a escoitar 1 hora e pico de ciencia, de investigación, pagando 6 euros? Pois estaba cheo. O sea, que eu penso que aí temos unha grande esperanza de presencial, e que nese informe apareza igual Instagram e Twitter como algo de plataforma de mostrarnos, pero que penso que o informe xa está completo. Propaganda para que volvamos ao presencial. Ímonos un pouco de minutos, pero quizáis pode haber esta última pregunta que quedaba pendente. Non, un segundiño, que xa chegan o micro. Era só preguntarche que xa te preguntou ela, cal era quen eran os compradores, por así decirlo, do cómic da Pois, saga. mira, temos peticións de diferentes librerías de todo o Estado español, quero dicir, non só... Ai, perdón. Peticións de diferentes librerías de diferentes zonas do Estado español. Quero dicir, non só do ámbito, digamos, de aquí de Galicia, Quero dicir, agora mesmo non che podo decir exactamente, que xusto hoxe tiven a reunión ás 9 no Servicio de Publicación e estivemos a falar diso de que temos que, digamos, no orzamento apartar unha partida porque que non, digamos, quedaron sen volúmenes e temos que reimprimir, bueno, facer esa reimpresión desos 2 volúmenes, tanto de Microaldas como de Irene Porteira, sí. Sí. Pues, moitas grazas aos tres, Xurxo, Tamara, Cristina. Grazas a vos. Seguro que temos oportunidade de seguir falando un poquinho máis despois da exposición. Imos escoitar agora as compañeras do País Vasco e de Cataluña. Moitas grazas pola vosa atención e continuamos. Grazas.